¿Sabía usted que los animales y los atropellos fueron los grandes protagonistas de los accidentes en carreteras ourensanas durante 2025? ¿Sabía que casi el 40% de los siniestros fueron provocados por el jabalí? ¿Sabía que 3 de las 11 muertes en los viales provinciales se debieron a atropellos de mayores con deterioro cognitivo que caminaban desorientados? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2514 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana y del mundo de la mano de nuestros contertulios. Pero antes, como siempre, repasamos la portada de la región, cuyo titular principal dice así: los animales causan la mitad de los accidentes en las vías ourensanas. El año pasado pulverizó el récord de siniestros en los que se vio implicada la fauna salvaje, con el jabalí como el causante de casi el 40% de los accidentes que se produjeron en la carretera. Otra noticia se refiere a que la Xunta inicia en Ourense el proyecto para convertir bajos en viviendas. Abre el plazo para que los dueños de locales se acojan a esta medida y pagará hasta 650 euros metro cuadrado por remodelarlos. El diario recoge la detención de un ourensano de 27 años como presunto agresor sexual de su sobrina, una menor de apenas 7. Otra noticia revela que el Concello cerró 2024 como líder nacional en impagos, al tiempo que ha ocultado Hacienda este dato en 2025. La foto es para una vecina de Cartelle que pereció al derrumbarse parte de su vivienda. Para analizar estos y otros asuntos contamos hoy con el integrante del Consejo de la Policía Nacional, Roberto González. Benvido, Roberto. Moitas gracias por contar conmigo. Tamén contamos con un dos nosos analistas habituais, Manuel Elías Pedres. Bienvenido, Manuel. Hola, que hai por aí? E por último contamos co xornalista e colaborador de la región, Lalo Pavón. Benvido, Lalo. Bos días. Sin más demora, arrancamos con el primer gran tema del día: récord de accidentes con animales en las carreteras ourensanas durante 2025. Las colisiones con fauna representan el 50% de los 3.290 siniestros registrados en los viales de la provincia el año pasado. Cerca del 40% de todos ellos, de todos los percances, tuvieron un protagonista: el jabalí, que protagonizó 1.231 incidentes en la carretera durante ese año. Hubo los mismos muertos que el año anterior, 14, pero ojo, de estos 5 personas perdieron la vida por atropellos. 3 de ellas presentaban deterioro cognitivo y caminaban desorientadas. Jabalíes y envejecimiento, Roberto. Un cóctel explosivo na carretera. Dous datos moi preocupantes, sobre todo o asunto dos accidentes con xabaríns. Creo que é unha preocupación moi grande por parte de calquer cidadán que vaya por as nosas rúas. Penso que este ano esta situación, aí á vista da información que publica hoxe o Diario da Región, penso que queda sobre a mesa unha realidade patente que vai seguramente seguir aumentando se non se toman medidas, que posiblemente ca ola de incendios que tivemos neste verán, os xabaríns non teñen alimento na súa zona de onde se moven habitualmente e baixan ás cidades. Eso, unido a que hai un número de xabaríns moi grande, fai que 3 de cada 8 accidentes de circulación en Ourense teñan ese protagonista. E sobre todo que o temor de cando transitamos pola noite por calquer vía interurbana, o temor de atoparse cun xabarín, de ter un accidente con resultado de danos graves para as persoas, ou en moitos casos sin impactar directamente co xabarín, pero unha maniobra esquiva que nos pode levar
a ter graves danos. Co cal os datos son preocupantes, isto vai en aumento. É certo que as novas prestacións dos vehículos cada vez con máis sistemas de seguridade e tamén as vías que cada ano non como quixésemos, pero están mellor, eso diminuiu o número de mortos en accidentes, que alcanzou o máximo histórico no ano 2000 e que baixou no 2001, tuvo as cifras en cuanto a mortos e máis baixas, pero a día de hoxe estabilizouse, pero si é certo que hai que tratar de conter ese elemento como son os xabaríns. A ver, que folla de ruta hai, pero debería isto porse no mapa e de alguna forma que fora un obxectivo estratégico para as institucións nos próximos meses e neste 2026. Imagino que será importante ter a cláusula cinexética no seguro, non? Este tipo de cousas son importantes, non? Sí, eso logo que hoxe, como decías, case a mitad dos accidentes, ou a mitad dos accidentes teñen ese elemento, e o case 40% teñen o xabarín, co cal é fundamental revisar as cláusulas, as condicións particulares da póliza de cada seguro e que conten con esa protección, porque é o máis probable que teñamos un accidente, se temos un accidente ou non nos inmersos nun accidente, que este elemento. Manuel. Pouco máis hai que dicir. Isto ben de lonxe. Xa o dixen antes, este animal estuvo moi protegido, a cabaña aumentou unha barbaridade, despois veñen os incendios, e o que pasa? Eu tamén xa peguei contra un. Tuve as consecuencias, non me pasou a min nada, o coche por diante quedou feito un cristo, pero bueno, poucos hai que se escapen. Recordo que hasta lle pasara ao presidente da Xunta unha vez aí, indo para Santiago, pegaron contra unha manada tamén de xabalís, casi sempre van en conxunto, vai un que dirixe, que é o máis grande, despois veñen os pequeniños por detrás. Claro, entre que os incendios, en que as grandes autovías e todo eso romperon os camiños que antes tiñan os xabalís e moitos dos animais, que lles cortamos, eles creen que sigue todo igual, cruzan carreteras, cruzan autovías, e o peligro é moi grande. Tómanse medidas, pero non que sei, agora andaban co tema ese da xaula esa que empezaron en Cataluña, aquí parece que non se instalou demasiado para cazalos, non? Porque as batidas, sí, hai batidas, autorizanse ahora as batidas, pero xa hai poucos que se dediquen a eso e o tema non é suficiente para que a cabaña se reduzca un pouco máis. En eso andan mirando, pero o tema é que aí está, o que dice o periódico, que a mí mismo me produce, a falar dun 50% é moito dicir, de casi todos os accidentes que teñen habido cos coches. E iso que hai, e a min están me dando a lata, pero bueno, vou apagar o chisme. Lalo. A ver, decía Elías ahora o das trampas, bueno, está ben, pero eso é unha gota de auga nun océano, eso funciona no entorno urbano, hai que probaránse en Carballiño e en na provincia da Coruña tamén, cerca da cidade da Coruña tamén se probaron algunha vez, e son efectivas, pero son efectivas para pillar 4, 5, 6, tal. O problema é outro, non son 4, 5, 6, son miles de exemplares. Calquera que se mova por as estradas galegas de Ourense en particular, xa ao sair da cidade, de noite ou ao anoitecer, e a veces incluso antes, é frecuentísimo que se tope con xabarís na estrada. E non só hai xabarís, quen vai hacia a Cabeza da Meda, por exemplo, bueno, hacia cualquier sitio de montaña, zorros, corzos, outro tipo de bichos. Non hai capacidade para controlar. Logo apuntabas tú, Xaime, a necesidade ou a conveniencia de incluir cláusulas de defensa no seguro
contra accidentes provocados por animais nas estradas. Eso está ben, pero tampouco é a panacea porque as compañías exixen atestado policial, que non sempre é posible ou poucas veces é posible porque nas autovías e autoestradas é máis difícil que entren, algunha vez sucede, pero aí hai taballado, hai certa protección, pero nas estradas da rede secundaria, vamos, xa o estou dicindo agora, o macizo central, a zona do Vieiro hacia Portugal, en Trimo, por aí, Verea, o Paraño, bueno, casi todo arredor da provincia de Ourense, montañoso, non hai un axente da Guardia Civil a veces en 30 ou 40 kilómetros a redonda. Entón, tú tes un percance ás 12 da noite, a unha, ás dúas, e chamas, pides o auxilio da Guardia Civil, e non o hai. Eu conocín un caso no Alto do Paraño, ás 12 da noite, a persoa afectada chamou o Carballiño, que é o cuartel de referencia, e contestaronlle, o axente que lle contestou preguntoulle si tiña daños persoais, a persoa respondeu que non, e dixo, pois arréglese como poida e veña como poida porque eu estou só e non vou a poder ir aí. Tal, bueno, pois claro, aí esa persoa tiña cláusula para siniestros provocados por animais, pero non tiña atestado. O día seguinte tuvo que ir ao cuartel da Guardia Civil de Santa Mariña porque era de Ourense, se non fora de Ourense xa tiñamos un problema. Bueno, axentes expertos pois examinaron o coche e constataron que había tal que se correspondía con choque contra un xabarín, un atropello dun xabarín, e fixeronlle un informe, pero eso é daquela maneira, non é un atestado, non é un in situ, non é tal. Así é que as pólizas están ben, pero logo non en todos os casos é posible que as compañías se fagan cargo dese tipo de accidentes. Como sempre, a solución vai moito máis alá do que andamos facendo. O das trampas, pois, bueno, está moi ben, pero eso é nada. O problema é que o monte non ten comida, non ten sustento, porque arde, porque non se coida, porque está abandonado, e os animais van buscando e cada vez acércanse máis a onde hai comidas, hasta o punto de que nalgunhas zonas xa saben a hora que hai comida e están empezando a socializarse e a ter hábitos como os humanos, o sea, de comer a certas horas. Un dos datos desta información, que tampouco é un dato menor, que tamén me gustaría que comentarades, refírese a que das 14 persoas que desgrazadamente perderon a vida nas carreteras ourensás no ano 2025, 3 delas eran maiores que presentaban algún tipo de deterioro cognitivo e que camiñaban desorientados, cruzaban desorientados pola estrada nese momento. É un dos efectos dese tipo de situacións que vemos moi habitualmente en Ourense, en Galicia en general, de persoas maiores que se perden, que se desorientan, que andamos buscando protección civil, os familiares, a policía, a Garda Civil, eses operativos de búsquedas de xente maior que se perde, e que esta é unha das consecuencias máis tráxicas e que podan perder incluso a vida na estrada. Roberto.
Sí, é un problema, en Ourense sufrímoslo de forma máis grande que noutras mellores cidades de España, por ese envellecemento que temos da poboación, por moitas persoas que viven soas nas zonas rurais. Aí é un tema máis difícil de abordar, pero dende logo que temos que intentar os familiares desas persoas intentar telas xeolocalizadas, na medida das posibilidades tratar de facer pedagogía, intentar que sobre todo en momentos de menor visibilidade que non vayan soas. Non é fácil porque a veces eso que, como dicías ti, desorientanse, teñen algún tipo de hábito que non é fácil de controlar, que cando saen á rúa, sobre todo en inverno e cando escurece, que leven prendas reflectantes ou que teñan a máxima visibilidade posible. En definitiva, por as vías preventivas máximas, as medidas preventivas máximas para tratar de minimizar o risco que sempre vai existir. Ao final, se as persoas neste caso están concienciadas de que aí pode haber un risco de atropelo ou de sufrir un accidente, se son conscientes delo tratarán de evitalo, pero cando non son conscientes é máis complexo o tema, porque eles pensan que poden ter as condicións intactas, que teñen unha idade máis xoven e que son máis hábiles e que poden cruzar nun momento determinado por calquer zona. Non é así. Eso é un problema importante e que, os familiares temos que intentar, na medida do que poidamos, tratar de axudalos. É importante eso da geolocalización, é importante porque se se perden, para tratar de localizalas nun momento máis preto desa perda, vai nos axudar. Entón, nese sentido, tratar de que todos poñamos o noso gran área, pero é unha situación complexa e, dende logo, preocupante. Manuel. Sí, é unha situación, se te fixas, hai moitas noticias sobre o tema de personas que lles pasa o que dice o periódico, non? Sobre este tipo de xente. A nivel galego, pois sí, evidentemente, a nivel provincial, que é o que estamos falando, non hai dúda que temos unha población moi maior e en certos momentos, pois, os despistes son normales. Hombre, é un tema, como tú dices, claro, que as familias se preocupen dese tema, pero, sempre está o imprevisto. Imprevisto, unha persona, este tipo de deterioros cognitivos teñen as súas fases. Ao mellor encontrase perfectamente na casa, sale o camiño que está recorrendo casi todos os días, que todo é moi enrevesado en moitos povos, son camiños, e de pronto despístase e pasa o que pasa, que nos vemos obligados a estudar. O da localización é evidente, pero moitas veces está o imprevisto, porque todo o mundo, este tipo de personas debían de levar un aparato de localización sempre, pero mellor deixa na casa ou fai algunha cousa que en ese momento non dan con el, e desaparece e non dan con el. Claro, hai que concienciarlos, pero dentro do que cabe, a súa enfermedade tamén fai que non se acorden do que lles dicen. Total, que sí, é un problema, pero un problema que vai ca propia vida, non? A propia vida. O dos xabalís é diferente, o dos xabalís é outra cousa. Isto é a propia vida do deterioro, e iso xa é un tema que onde influye a familia e influyen todos en cuidar e atender a este tipo de xente que xa empeza a ter ese tipo de cousas. E despistarse é fácil, non é complicado en moitos destes povos que sale un e despistaste con unha facilidade asombrosa, e eles máis. Lalo. Bueno, é un problema estrutural que vai moito máis alá. Todas as medidas que apuntades están ben, pero non resolven o problema. Axudan medianamente, pero non resolven o problema. O problema é a sociedade envellecida na que estamos. E no medio rural moito máis. Falaba Elías da necesidade de que as familias extremen o celo sobre as persoas que sufren algún deterioro cognitivo, pero hai moitísima xente que non ten familia, que viven solos, non teñen que... Quen debería atender aí? Pois, hombre, enténdese que os servicios sociais, neses casos, deberían botar mão.
pero tamén a veces non é fácil, porque chegar aí os recursos son medidos e é difícil, pero ademais é que os propios interesados néganse normalmente a cualquier tipo de axuda ou de medida que implique coartar a súa liberdade de movimentos. Porque claro, a solución para unha persoa que ten risco de desorientarse e perderse é que este recluída, e digo ben, recluída nun centro. Unha persoa que toda a vida foi libérrima para tomar as súas decisións e para andar por onde lle dé a gana, non acepta ese... E algúns saense, escapan dos centros onde están, en cuanto ven a porta aberta vanse. Porque é imposible, se non eres capaz, se non tes conciencia do que estás facendo e do que che pasa, é imposible esperar unha conducta que os poña a salvo de cualquier risco potencial que os rodea. Non é posible. Entón, o drama é o anterior. A situación a que está abocada unha parte importante da sociedade rural galega. Aproveitando que está hoxe Roberto, Policía Nacional, connosco, quería preguntarlle un pouco acerca dun suceso que se produxo recentemente, que foi a detención dun ourensán de 27 anos como presunto autor dunha agresión á súa sobriña de 7 anos. Parece ser que hai vídeos que o confirman. O caso é que parece ser que este tipo de asuntos, este tipo de sucesos de agresións sexuais a menores son cometidas por persoas do entorno cercano das víctimas, non? Como é este asunto, Roberto? Pois é un asunto que crea un gran impacto e unha gran preocupación tamén na cidadanía. Calquer tipo de agresión sexual pois crea sobre todo un problema para a víctima, para a nena ou para o neno e tamén para o seu entorno. Co cal, nestes casos, o que se produce que moitas veces esa confianza de deixarlle a un familiar, a un terceiro a cargo dos cuidados desa nena, pois é o que provoca que un depredador deste tipo poida facer ou ter este tipo de comportamento, co cal moi reprochable esta forma de proceder e agardamos que cando pase a disposición judicial, que imagino que será no día de hoxe, que o xulgado que se hai probas suficientes, como publicaba o diario La Región, pois que o manden á prisión provisional, porque esta xente ten que estar entre rellas, máis alá de que posiblemente teña algún tipo de trastorno, porque dende logo que o comportamento que tivo, según a información que publicou o diario La Región, pois a verdade que é algo totalmente contrario e que hai que, dende todos os ámbitos, tratar de pôr o punto e de erradicar e de que todo o peso da lei caiga sobre delitos deste tipo. Bueno, e cambiando un pouco de tema, volvemos outra vez, como isto é o mundo onde o mundo se chama Celanova, volvemos a outra parte do mundo que é Venezuela. Onte parece ser que houbo alo menos dentro deste torrente de noticias que estamos acostumbrados todos os días, moitas veces xa non sabemos onde estamos. Abrimos o pasado sábado a captura de Nicolás Maduro. Todo o que derivou nestes días a partir desa situación. Ora parece que estamos nun punto en que o propio goberno venezolano fixo onte unha especie de, non sei, liberou a presos políticos. Xa o recoñecemento de que existan presos políticos xa define o Estado, o réxime do que é Venezuela, 5 deles españois. Bueno, semella que é unha boa noticia, non? Sí, que falemos, non? Sí. Hombre, sí, esta madrugada parece que os 5 españoles están a punto de chegar ou saliron xa de Venezuela. Bueno, isto evidentemente ten ríos de tinta sobre este tema, non? De repente o xerif ocurriuselle entrar en Venezuela como perico pola súa casa. Créese que houve
certa maneira de colaboradores que permitiron, pero bueno, permitir non, porque apareceron, fálase de 100 e pico helicópteros voando por Caracas e por unha serie de sitios, e se levaron ao Maduro, pero claro, toda aquela alegría, porque hai que reconocelo, os medios de comunicación puxeron todos os venezolanos que saliron á calle todos contentos porque, bueno, pues marchaba o dictador, pero o Trump o que quería era o petróleo, dixo claro e conciso, vai ali polo petróleo, porque lle interesa o petróleo deles, e dentro do que había, claro, a única persona, o réximen era máis fuerte do que parece, quero dicir que hai moitos ciudadanos e contan con moita xente, cousa que se nombraran ou puxeran ao mellor outro goberno ou intentaran facer outro goberno, non habría unha transición, digamos, pacífica. Ahora puxeron a segunda do goberno, a que estaba de, esperemos que isto traiga consigo unha transición, dice o Trump, vai vigilar, pero vamos, está claro que a Estados Unidos a democracia importalle un comino, a democracia de Argentina ou a democracia de Venezuela e todo o que sea, porque el con un réximen como o que hai enténdese mellor e non unha democracia onde o Parlamento lle pode discutir certas cousas ou facer certas cousas. Eu sinto moito porque hai moitos aquí, hai moito venezolano en Ourense, e o día seguinte estaban moi desgustados despois da alegría porque ahora non saben o que vai pasar, e o que vai pasar é que o que vai dirigir a transición son os mesmos que estaban gobernando. Eso é o que hai. Claro. Pois os venezolanos de Ourense que están moi disgustados teñen razóns para estar disgustados e van seguir estando disgustados. Porque fiar a un megalómano do calibre de Trump a democracia, os dereitos humanos e a convivencia é non saber, é confiarlle o raposo das galiñas, non? Exactamente. No caso de Trump, agravado. Pero a historia de Estados Unidos é parecida en episodios deste tipo, sempre onde se meteron para salvar ao mundo nesa zona, o mundo quedou como estaba ou peor. Eles sacaron o que necesitaban, apropiáronse do que necesitaban, e o resto sempre lles importou. Digo de memoria, Irak, non está Saddam Hussein, pero bueno, a vida en Irak, as condicións de vida en Irak son febles, e as libertades tamén. Afganistán, fixemos unha guerra, destruímos parte do país, para que 20 anos despois, ou 25, estén gobernando os mismos contra os que se fixo a guerra, sin que a nadie lle preocupe. Unha invasión, por certo, de pandereta, que levaron, pois como a Venezuela, non sei cuántos avións e miles de soldados e tal, para buscar aquel célebre Mulá Omar, que escapou, que tiña unha perna de pau e escapou nunha mobilet, e non o pillaron nunca. Pero como está a liberdade en Afganistán? O sea, as mulleres desapareceron da vida pública e volveron os perlas. Entonces, esperar e despois Venezuela é un país fallido e Maduro un sátrapa, e ten moita raíz aínda, hai moitos venezolanos disidentes ou descontentos co goberno de Maduro e co réximen de Maduro, pero hai moitos venezolanos que están apoiando o réximen de Maduro, entre outras razóns, porque lles vai ben. Aí está. Roberto. Pois eu penso que hai outro factor tamén, además do petróleo, como decía Elías, que os materiais que hai nesas denominadas terras raras, que son os grandes... Perdón, só un matiz, Roberto. Sí. Estados Unidos non necesita para nada o petróleo de Venezuela.
Sí, por eso digo que... Para presionar a China e a Rusia. Sí. Nese escenario entra a guerra agora por esa... Eu, baixo o meu punto de vista, tamén influen eses materiales que se utilizan para a construción de baterías, de móviles, etc., que parece ser que Venezuela ten unha reserva, ten unhas terras bastante importantes para crear esos novos, sobre todo os vehículos eléctricos, móviles de última xeneración, temas tecnolóxicos máis alá do petróleo. E iso penso que influiu. Dixeno no artigo que fixen para a rexión esta semana que nin me gusta Maduro nin me gusta o que fixo Trump. É dicir, penso que isto senta un precedente moi importante. Levamos unha semana falando desto, aínda se vai seguir falando moitísimo tempo, e como decía Lalo, os países que invadiu Estados Unidos ao final co tempo quedaron peor. Hai que tratar de facer as cousas non por a brava, non por a matando a 100 persoas para capturar a persoa que goberna cunhas condicións malas para o país. A mí o que me dá pena é a xente e os venezolanos que están aquí, que efectivamente celebraban o día seguinte, pero agora van ver a realidade, e a realidade é que isto vai dar lugar a máis tensión, máis violencia e sobre todo un clima de inestabilidade a nivel mundial. Bueno, antes de despedir o programa, vamos facer unha ronda rápida cun titular, unha conclusión rápida. Manuel. Sobre que tema? Sobre o que queiras. Bueno, que sí é verdad que os americanos, para rematar, el dicía, cando chegou American Factor, primeiro, e hai un problema, hai unha cousa que leva sendo sempre cos Estados Unidos. Primeiro eles, cando os americanos empezan a ter problemas, empezan a espallarse por todos os lados buscando o que hai, porque creen que son o gran imperio deste país, e empeza a ter certos rivales. China está yendo encima, teñen moitos problemas dentro. Aunque dice Lalo que o petróleo, sí, o petróleo lles fai falta. Sigo unhas miñas informacións, o carburante en Estados Unidos subiu unha barbaridade, eles están floxos de reservas, e agora o que se vai a reunir é con todas as compañías de petróleo americanas para que vayan por en marcha algo que está moi mal, porque cando o Chávez botou dali aos americanos que explotaban todo aquilo, ni había técnico, ni había nada, está en mal estado. Hai que coller ese petróleo e volvelo preparar, e para iso fan falta grandes inversións. E entonces eso, onde que traen un elemento importante, eu sempre digo por que os americanos puxeron este señor aí. E eu empezo xa a chegar á conclusión de que se puxo para facer o que está facendo. E cando non interese, bótano dali. E hai outra cousa. Sempre os que realmente gobernan este mundo, as grandes economías, estaban detrás. Nunca apareceron. Pero ahora sí están diante os propios, esa xente que antes nunca aparecía na política, están mandando en Estados Unidos. Reférome a toda esa pandilla de multimillonarios e de xente que dá. Iso é un peligro para a política. Esos non son políticos. Non son políticos, son empresarios, son xente que vai ao que vai e punto. E se ten que fundir cualquier país, van no fundir. E agora irán a por Groenlandia, que aí sí que teñen terras raras e todo eso. Se non para os chinos e os rusos, isto é un reparto outra vez, eu que sei. A mí, personalmente, me parece un momento moi malo para o que está pasando neste momento. Claro, que xa estamos fora de tempo. Sí, un titular que apuntabas na portada que é o da conversión, o da facilidades e axudas para a conversión de baixos en baixos comerciais en vivendas, que está ben, eu non teño nada en contra, pero pregúntome, no caso de Ourense, por que hai que acudir a eso tendo centos e centos de vivendas no casco vello que están abandonadas? Ese é un tema tamén para tratar noutros programas. Roberto. Eu, ao fío do tema que se comentou agora, a miña reflexión é paz e diálogo, non só a nivel mundial, senón tamén na nosa cidade. Paz e diálogo. Ata aquí en portada. Non esquezan que poden seguir minuto a minuto que ocorre na nosa cidade, na nosa provincia, na web de La Región, laregion.es. Agárdolles aquí o vindeiro luns ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.